Xío. Ola, son Xío Labarta do CSIC, do Consello Superior de Investigacións Científicas. Eu disfrutei xa lendo o que colocaches na web do encontro de Sagaró alá no mes de abril e disfrutei agora das presentacións daqui de Galicia de Xaquín e de Melchor. E creo que cando chegamos ao planteamento de Xaquín, que é analizar en que situación se atopa Galicia en este momento, respecto ao sistema de financiación autonómica que temos, e a todos os equilibrios e desequilibrios e por onde podemos avanzar, e logo se chega a análise pormenorizada da igualdade, desde un punto de vista económico, de servicios, de acceso a servicios, logo choca todo coa función de gasto que planteaba Corgo. E claro, a función de gasto é o que realmente varía. Aquí estabades falando ahora dunha decisión que era que sucede se eu fago asistencia a maiores por xente na casa ou o fago en centros de saúde. Bueno, pois o mismo que sucede no modelo sanitario catalán, que é un modelo de mutuas mixto, entre o que era o Insalud minoritario en Cataluña e que, sin embargo, se integra todo no sistema público de saúde, que logo é copiado por o sistema madrileño que ahora está en corrección ou o sistema de concesións como é o valenciano ou como se intenta aquí ou como se fixo aquí de dous sistemas como é Povisa ou como é tal, pero eso o que ten son distintas funcións de gasto. Porque a eficacia dos sistemas. É dicir, que é máis caro ou que é menos caro. É dicir, que dá mellor servicio ou que dá menor servicio. E iso xa son decisións políticas de cada comunidade autónoma, claro. É dicir, irremediablemente. É dicir, entonces, a cuestión está en que o que é o plantexamento de análisis do sistema de financiación autonómica, é dicir, de como chegamos a un consenso de equilibrio na igualdade dos individuos que viven en territorios distintos, o sea, con formulacións políticas distintas. E o que é a realidade territorial, no caso de Galicia, é dicir, que é o que conocemos máis a nivel micro, e eu, por afición, o que coñezo en algúns casos do País Vasco. É dicir, o País Vasco, por exemplo, coa mesma población que Galicia, nunca decidiu ter 3 universidades. Nin 3 aeroportos. Bueno, ten 2, pero un o dedica a transporte, que é Foronda, non? Sí, bueno, de Zarauz, que é o de San Sebastián, e despois Vitoria, que o dedica a ser o gran importador de pescado de España. Pero quero dicir que no caso do País Vasco, o sistema é totalmente diferente ao que sucede en Galicia. É dicir, para un mesmo sistema de poboación non ten nada que ver o Saquideza na súa xestión, nos seus obxectivos, co que sucede nos Sergas. Entonces, hai un nivel político que é o propio da comunidade autónoma, hai un nivel de coñecemento desa realidade, e eu creo que aí é onde está o análisis micro que fai Melchor, non? E todos os estudios que o GAM viu facendo sobre territorios, sobre mapas, sobre distribucións de servicios sociales, porque iso é o que dá coñecemento, porque antes a demanda chegaba a través dos municipios. O demandador político era o municipio, e o municipio era simplemente un transmisor de voto. E aí é onde esa planificación alónxase dos obxectivos e, polo tanto, alónxase da igualdade. É dicir, porque non ven determinado a igualdade pola persona e polas necesidades das personas, sino que ven determinada pola capacidade de incidencia política que ten. É o mesmo que sucede no sistema sanitario en Vigo. O sistema sanitario en Vigo ten 3 hospitales jibarizados. Por qué? Porque hai un grupo privado que conseguiu, desde os tempos do Insalud, jibarizar o sistema público, é dicir, hasta o extremo de ter unha parte da población adscrita exclusivamente a él e, ademais, nos últimos tempos, con libertade de transferencia de persoas. Vale, pois isto ou o decimos e o analizamos ou non é un problema de se a gestión é semipública, semiprivada, sino de como coñecemos esa realidade. E a min, para chegar á igualdade, non hai ningunha explicación que mo dé máis que
conocer que é o que sucede. É dicir, eu vivín, por edade, la concentración escolar. É dicir, miña nai era mestra e tiña que andar todos os días pois 10 kilómetros para ir a dar clase nunha escola unitaria. Despois sucedeu que fixos a concentración escolar, efectivamente. É dicir, todos os rapaces do Concello, e recordade que os concellos en Galicia no 1833 se fixeron xuntando 12 parroquias, co cal podía suceder que a parroquia quedara a 25 kilómetros ou a 30 kilómetros a máis extrema do que era o núcleo do Concello. É dicir, e isto sigue. O sea, non se tocou nada la organización de Javier de Burgos. Entonces, todos este tipo de cuestións que non son analizadas, que non son coñecidas, levou despois a unha segunda fase, la expansión de los centros de ensino secundario, é dicir, os institutos. E prácticamente o 90% dos concellos galegos hoxe teñen instituto, sin nenos, eso sí, e con profesores, eso sí. É dicir, que pasamos dunha concentración escolar donde se xogou con un sistema de transporte, é dicir, os costes do transporte que plantexaba o conselleiro, é dicir, bueno, eso é dos anos 70, é dicir, de la reforma de Villar Palasí. E na contraposición, que sucede coa asistencia sanitaria? Eu, por edade, sei cando as farmacias empezaron a ganar diñeiro, con la Seguridad Social Agraria, año 1968. É dicir, por qué? Porque antes, a xente tiña que deixar a deber hasta que chegara a feira, hasta que chegara a venta do cucho, hasta algún tipo de historias desas, ou endebedarse. E a Seguridade Social Agraria aliviou eso. Pero tamén trouxe unha cousa. Eu, nos meus tempos de mancebo de farmacia, vendín cantidades inxentes de hidergina, porque nas 4 recetas que tiñan dereito os xubilados, había unha cosa que era para la circulación cerebral, se llamaba hidergina, e entraba por caixas, e todo señor que entraba nunha consulta dun médico le tocaba hidergina. Con razón ou sin ela, non, poño como exemplo dos disparates dos custes farmacéuticos, donde non hai control nin criterio porque non hai xerarquía asistencial. E entonces todo este tipo de cuestións son os que levan a que en uns sitios os custes se disparen máis, en outros menos, e, polo tanto, non seña fácil chegar, digamos, á xestión e aos custes deses servicios en función das políticas que cada comunidade autónoma quere facer, claro, que eso sí que para min é indiscutible. E a outra cuestión, pois eu creo que Sagaro, e o que presentachedes, é unha moi boa oportunidade de empezar a reflexionar si este país lle dá por reflexionar algunha vez.